A carpa instalada na Praza da Ferrería volve estar chea de vida. Unha semana despois da festa da banda deseñada Vedra Gráfica, colle o relevo na cidade a Festa dos Libros. É a miña primeira festa dos libros, nada, moi contenta, gústame moito estar aquí, o sea, deronme a oportunidade de vir aquí e non estar na librería. Moi contenta, moi guai, gústame moito estar aquí con todas as librerías xuntas, ver o que traemos cada un. Con ganas, ya llevamos bastantes años haciéndolo, bueno, teniendo puesto aquí y vendiendo libros y tal, y la verdad que funciona súper bien. O sea que nosotras contentas y ahora este año pues empezamos otra vez, pues con ganas, ¿no?, de otra vez todo. Dende hoxe ata o domingo os stands de 13 librarías da cidade conviven cun intenso programa de actividades. Haberá propostas pros máis cativos, presentacións, conversas, obradoiros e sinaturas de libros. Non en van pasarán pola carpa un centenar de autores. No sé, tienen acceso a mucha variedad de cosas y pues atrae mucho, como hacen un montón de actividades, hacen para niños, hacen para mayores, hacen coloquios como están ahora. Al final la gente viene, echa un vistacito, curiosea, siempre acaban picando y pues yo creo que está muy bien, es una cosa que potencia mucho. Precisamente este bulir de actividade é algo que agradecen as librarías. Levan ata os seus stands os catálogos de títulos que mellor representan as súas esencias, dispostos a achegarse a un público ao que às veces custa atraer os establecementos. O sea que nosotros somos especializados en literatura infantil y bueno, esperamos que vengan muchos niños a ver nuestros libros y que todo salga bien como todos los años. Todo bien. Y si no se vende, todo perfecto. Estamos aquí mejor que en la tienda, todo bien. Nós a maioría que traemos é cómic, é a maioría do, digamos, da literatura que temos, e despois, bueno, traemos un pouco de todo, literatura infantil e novela tamén, pero bueno, nos que máis nos centramos é no cómic. Todo o que sea unha actividade cultural e que sea promocionar a lectura, a literatura e o cómic, <clears throat> é perfecto. A festa dos libros permanecerá aberta durante toda a fin de semana. Mañá fará o de 11 da mañá a 2 da tarde e de 6 da tarde a 10:30 da noite. O domingo o horario será o mesmo, aínda que pechará media hora antes, ás 10 da noite.